Imos mostrar 4 maneiras de coser un botón de 4 buratos. A primeira é coser os buratos de 2 en 2, en liñas paralelas. O resultado é un signo de igual. Vedes? A segunda é coser os buratos de 2 en 2, pero en liñas cruzadas. Obtendo un X. Aquí está. A terceira maneira é coselo como se tivese só 2 buratos. Faise nunha liña cruzada, porque senón o cosido do botón quedaría descompensado. A cuarta é coser todos os buratos como se estivésemos facendo un pespunto. O resultado final é un cadrado. Por suposto, temos que rematar cada botón para aseguralo ben. Como sempre, pasando a agulla por dentro do fío. Outra vez. E unha vez máis. E aquí están os nosos 4 botóns de 4 buratos.